E como te comunicabas coa familia mentres non viñeron pa... Pois casi sempre por teléfono, pero moitas veces por carta. E por que por carta? Porque por carta son cousas que, o sea, dígense cousas que por teléfono mellor non che saben. Entonces expresome mellor. Quen te comunicaba máis por carta? Si ti, a tua muller, os fillos? A miña filla, coa familia, sobre todo a miña filla. Como se comía aí? Que tipos de comidas había? Comida típica? As comidas na isla, por exemplo, de Fuerteventura, son comidas con moitas salsas. Unha das cousas máis típicas é a papa arrugada, que é con dúas salsas, que é unha patata cocida, con mojo picón e outra salsa. Non é, son salsas moi picantes, pero por general hai restaurantes gallegos, hai de todo, comese ben e barato, como aquí máis ou menos, só que a hora de a vida de ir ao supermercado e todo fresco é moitísimo máis caro que aquí. Había moito tipo de culturas ali? Sí, había de todo, había desde colombianos, paraguayos, japoneses, había de todas as culturas, porque ali ven moita xente a buscar aventura e intentar pois, facer unha nova vida e ganar algo de cartos. Hai moita festa por ali? Festa, sobre todo os carnavales. Os carnavales é o mellor dali. Por algo teñen fama as Canarias por os carnavales. É verdad que na isla desembarcan moitos inmigrantes en pateras? Prácticamente todos os días, prácticamente. Sobre todo a partir das 2, 3 da mañá, que é cando baixa a vigilancia, cando máis cayucos chegan. Uns morren, outros chegan a salvo, veñen de todos, rapaces, mulleres, maiores, de todo. Falaste algunha vez con esas persoas que... No, teño visto chegar a Cruz Roja, feridos e así, pero... Entonces... Cúranos e despois repartiría, o sea, mándanos para o seu país de novo. E algúns quedaban, tiñan opcións? Se escapan e despois se legalizan, sí, pero se os collen, non teñen opcións porque mándanos para o seu país de novo, porque veñen sin papeles ilegalmente. E que opinas ti sobre eso, de que as persoas as manden para o seu país de orixe, vindo acá? Lógicamente tendrán que vir legalmente para un país, para poder traballar, así como si ti queres ir para fora a traballar, tens que ir con contrato de traballo, tens que ir con papeles, con argumentación. Eles veñen sin carne de identidade, non veñen con ningún papel. En caso de morte, a quen reclamas, a quen chamas, a quen... non sabes a quen. Porque é unha das cousas máis fundamentales. Sobre todo as mulleres, cando veñen en pateras, veñen embarazadas, porque se o rapaz dá a luz aquí en España, ese rapaz xa é doble nacionalidade, xa é español, entón non poden repatriarlo, xa ten que quedar aquí en España. E ao haber tanta mezcla de razas entre blancos e negros, que había roces ou algunha vez vistes racismo ou algo por ali? Racismo non, nada, para nada, non, porque hai moita clase de cultura, hai xente de color, hai xente amarilla, que son os chinos, japoneses, gallegos, canarios. A ver, ao principio os canarios cos gallegos non se levaban moi ben porque sabían que o gallego lle iba pois, sacar moito traballo. Pero si peleas, eu a verdad que a xente que encontrei ali en Canarias moi ben, e despois de todo, colombianos, de todo, non problemas prácticamente non, como aquí, igual. Lo é o mismo que pensan os de España, que como os canarios, os de Canarias pensan que os españois, que eles tamén son, os de España van aí a quitar o seu traballo, moitas persoas tamén pensan que os inmigrantes veñen acá a quitarnos o traballo. Eso parece lógico. Que opinas? A ver, eles tendrán que buscar a vida como nós, ou nosos pais, ou nosos avós, pois foron polo mundo adiante. Eles, se realmente escapan do seu país, ou se veñen, é porque teñen moita necesidade. Se estuveran ben no seu país non se vendrían para acá, nin arriesgarían as vidas. Eu penso que é unha das cousas máis tarde.
Ahora, teñen dereitos como nós. Ahora, sempre cando veñen ilegal, o sea, legalmente, non ilegal.